Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina rápida e sinxela para manternos en forma na casa. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Boas, benvidos un día máis aquí a Pulso Activo e como sempre estou aquí moi ben acompañado. Que tal estades? Moi ben, bons días. Con aniñas de comezar? Veña. Cana. Pois veña, non esperamos máis. Penso que hai que ser moi disciplinado para manter unha paixón activa tantos anos, como a Silvia que leva dende os 3 anos bailando. Eu bailo dende os 3 anos e non podo dicir que fora un camiño de rosas. Que mereceu a pena? Moitísimo, porque convertir a túa paixón na túa profesión pois é algo maravilloso. Que é unha maravilla que unha persoa que lle gusta o que fai ensine aos demais. Porque ela, como empezou desde tan pequena, coñece todas as etapas, os forzos, que unhas veces hai cosas que te salen mellor, outras peor. Ao mellor hai algunha xente que ao mellor pode chegar máis alto e outra, por moito que adestre, non, pero non por eso te vas volver tolo aí e decir, veña, sí. Facendo un pouquiño de mobilidade articular, dibuixando círculos. Co pescozo, suave. Eso é. Bueno, todo ben na casa? De maravilla. Eu De maravilla. estou moi contenta. Estás contenta? Sí. Que tes gañiñas de facer exercicio, non? Ombros. É porque onte levei unha sorpresa da miña parella que cando cheguei ao Cambiamos. hotel tiña un xirasol. Un xirasol, Sí, unha flor. A ver, explícanos un pouquiño eso. Pois nada, porque nós temos eu Más a cando cintura. coñeci levaba un vestido de xirasois e de vez en cando, eu que sei, ele é moi romántico e eu tamén. Vos non sodes románticos? Bueno, Cambiamos. non moitísimo, pero sí. Hai a min esas cousiñas, eses pequenos detalles. É, super romántica. E ti, Estrella, é Romantiquísima. romántica? Son e sono comigo tamén. Así me gusta, hai que quererse ao mesmo tamén. Eu son de... Chuntamos pernas. Ai, Ti es? de deixar notas agochadas. Que abres un armario e atopas ali un bico ou algo deso. Destas cousas inesperadas, verdad? Que non te esperas. Cambiamos. Edi e Anxo, que? Bueno, Sodes ou non? eu non son moito, o sea, pulsos e nocellos. É verdad que me gústame ter detalles cando non se espera un, máis que en fechas señaladas. Cambiamos, pero digamos que podería ser máis romántico. Ahora, isto de romanticismo de cambiamos de pé, de película, pétalos e tal, eso sí que non, eso a verdade que non. Cambiamos hacia adentro. A ver, Anxe, ti No, eu igual que Edi, igualito. A ver, a mellor sin notas tamén. E vos na casa sodes románticos ou non? creo que con quen máis romántica son é coas miñas fillas. Que ao final son as que levan a mellor parte de min, porque eu era moi cariñosa, pero agora, con quen máis cariñosa son é coas nenas. O mellor sorprender a parella con un postre que lle gusta, ou se ti vas de viaxe deixares debaixo da almofada unha nota dicindo que o queres moito. Pois mira, a verdade é que me sorprendeu que Anxo dixera que non era romántico, porque escoitase polos pasillos que anda deixando notiñas as raparegas daqui. Pero bueno, se di que non, Eu creo que Silvia se confundiu porque aquí, donde facemos as grabacións, hai varios Anxos. E ao mellor non era eu, era outro. Eu penso que era outro, pero igual algunha deixei. E non estou seguro eu ahora mesmo. Imos ora co quecemento e o que imos a facer é, aí, imos en marcha, este exercicio que tanto nos gusta para activar o corpiño, imos aí uns 30 segundiños, cada vez elevando un poquinho máis os xeonllos, movendo máis os braciños, e imos alá, pouco a pouco, cada un marcando o seu ritmo. Temos a Silvia hoxe que está contenta, que é unha romanticona. e ademais digoche unha cousa, non preciso grandes gastos, sabes? Non, máis os detalles esos, como di ela, unha notiña, Últimos segundos. unha flor, non fai falta un gran Exacto. ramo, non? Ou unha que podas coller. Moi ben, e agora imos a tocar os nocellos e a subir, vale? Toco e subo. Tocamos e subimos. Levamos o cuiño hacia atrás, espalda reta e subo. Outros 30 segundos para ir entrando en calor pouco a pouco. Eso é. Seguimos, cada un o seu ritmo.
Moi ben. Pouquiño máis. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. E agora o que imos a facer é separamos as pernas, abrimos os brazos e imos ca man ao pé contrario, doblando dentro da cintura, subimos e imos alá. Vale, se nos costa moito así, flexionamos un pouquiño as pernas e baixamos. Eso é, collo aire arriba e soltamos cara aos lados. Dúas máis a cada lado. Unha última a cada lado. Moi ben. É dicir, tú podes ter moito interés ou ter capacidades de facer algo, pero se non entrenas e se non estás en riba das cousas para mellorar, home, ao mellor un 1% que lle ven así por unha intuición divina a facer as cousas ben, pero eu penso que é constancia. Imos a comezar co primeiro exercicio, que ven sendo o que chamamos snatch. E para iso necesitamos un haltere, vale? Ou, se tedes na casa, unha botiña de agua, unha garrafa, o que sexa que faga un pouquiño de peso. Entón, o exercicio é o seguinte. Collemos, imos ir intercambiando un brazo e outro. Collo o haltere co brazo dereito, comezamos. As pernas separadas un pouquiño máis das anchuras das cadeiras, collemos, baixamos, cu hacia atrás, espalda reta, elevo, e cambiamos, elevamos cada un ao seu ritmo, soltamos o aire arriba, levando o embigo cara adentro, van 3 cun brazo e 3 co outro. Imos cambiando, cuño hacia atrás. Eso é. Importante levar o cu cara atrás, a espalda reta. Botamos o torso cara adiante. E aí imos collendo un haltere, un peso que sea apto para facer unhas 10 repeticións con cada brazo. Van 7. Temos que notar aí o traballo tamén nos glúteos, nos isquiotibiales, na zona lumbar, a parte dos ombreiros, de tríceps. É un exercicio bastante completo, vale? Quédanos unha con cada brazo. Moi ben. Todos os deportes, sobre todo a nivel competitivo, cando xa xogas aí nunha escala un pouquiño superior, pois son moito máis exigentes, implicaste moito máis, e fanse máis duros. No seguinte exercicio o que imos a facer é a zancada, levando a flexión de cadeira arriba e levando a perna flexionada. O que vou a facer é adianto a perna esquerda, dou un paso cara atrás, levo o xeonllo cara atrás, cara abaixo e subo, vale? E facemos 10 con cada perna. Fixadevos en estrella, que utiliza unha pica para non perder o equilibrio. Soltamos arriba. Van 7. Moi ben. 8, levamos xeonllo cara ao chan. Epa. E unha última. 10. Cambiamos ahora. Cambiamos de perna. Mesmo exercicio. Imos cara abaixo, collo aire e subo, eso é. Van 2, moi ben. 3, miramos, co xeonllo que está adiante, non sobrepase a punta do pé. Elevamos o xeonllo de atrás, cara ao chan, van 8, epa que perdo equilibrio, e 10. Moi ben. Edi fai moi ben as cousas e tamén el tambaleouse un pouco, así que se na casa tambaleades, tranquilos porque é normal. E volvemos. Adiantamos a perna esquerda, perna dereita atrás, e imos abaixo, e subo, eso é. E vos na vosa casa, acompañádenos, eso é. Apretamos glúteo, embigo hacia adentro, cada vez que elevo, fixámonos nun punto. Van 7. 8, moi ben, equipo. 9. E 10. Cambiamos de perna, vamos alá. Ides notando o calorciño no corpo? Tira. Sí. Como va, Estrella? Ben. Así me gusta. Ben, baixamos e arriba.
Eso é. 2, 3, 4, 5, eso é. 6, 7, 8, 9 e 10. Mal, sí, mal. Eu penso que, bueno, mal tampouco foi, pero non foi ben. Moi ben, e ora, unha vez que estamos xa na esteira, colocámonos da seguinte maneira, imos a xuntar as plantas dos pés, separar os xeonllos, levamos os brazos cara atrás e o que imos a facer o exercicio de sit-ups, vale? Fixadevos que Estrella vai empregar as gomas elásticas para axudarse a levantarse, vale? Esa flexión de tronco cara adiante. Entón, collemos brazos cara atrás, collemos aire e soltamos cara adiante. Vou apoiando vértebras cara atrás e solto cara adiante. Eso é, apoio cara atrás todas as vértebras, pouquiño a pouco e imos cara adiante, apreto ben ese embigo a cara dentro e soltamos o aire. Van 5. Van 6. 7. Ánimo. 8, moi ben Estrella, moi ben equipo. 9. E última. 10. Moi ben, relaxamos atrás uns segundiños. Os abdominais coa goma non puderon ir peor. Bueno, foron moito mellor que sin ela, que senón non facía un, pero así aínda tira, Pero tiran, E imos a repetir este exercicio, vale? Entonces, collemos aire atrás, preparámonos e imos cara adiante. Eso é. Volvemos. Traballando ese core. Un traballo moi completo. Aí. Fortalecendo a zona abdominal. Eso, Estrelliña, moi ben. Cada un ao seu ritmo. Tira. Vai tirando, verdad? Cantas van? 7, pode ser? 6. Sí. Como que 6? Pensei que ian 6. 9. E unha última. Moi ben. Relaxamos. Silvia estaba aplicadísima e debíaselle faer super doado que ela contaba demais, pero eu hoxe estaba concentrada en contar tamén as repeticións e levabas o día. E agora, para o seguinte exercicio, imos a utilizar o que ven sendo unha banqueta, vale? Se non temos banqueta nin cadeira, tamén podemos traballar no chan, vale? Estrella, ti no chan, verdad? Vale, Estrella o que vai a facer é o seguinte, vai a meter as mans debaixo dos sombreiros, separados un pouquiño máis dos sombreiros, da anchura dos sombreiros, e simplemente vai elevar un pouquiño o cu, despegando o cu, e flexión e extensión dos cóbados, vale? Os cóbados intentamos telos sempre pretos do corpo, vale? E nós imos a facer o mesmo, pero empregando unha banqueta. Ímola colocar detrás, pegamos a espalda a banqueta, os cóbados fixados que non se abran moito, vale? Apoiamos as plantas dos pés e o que imos a facer é elevo o cu e flexiono os cóbados acercando o cu ao chan e volvo a levar. E imos a facer isto 10 veces, cóbados sin que se abran. Eso é. Apreto o embigo cara arriba. Estrella, non é levar o cu e facer a forza nos brazos, vale? Xa que non poden comigo. E 10. Moi ben, relaxo uns segundos. Eu xa dixen que os tríceps non son o meu. Tamén teño que dicir que a base de facer as clases vou mellorando. Pero, bueno, a ver como remato o conto. Imos a facer 5 máis. Vamos a repetir, pero tú non o repites. Sí, non, eu vou a corrixir aquí a Estrella, de acordo? Ben, collemos os pés separados a anchura das cadeiras. Mira. Ben, as más aquí, situadas aquí. Eso é. E o que teño que traballar é esta zona. Separo un pouquiño o cu. Non fagas a forza co cu, tes que facer a forza cos brazos. De acordo? Sei a teoría. Levantamos un poquinho ca forza dos brazos ao cu
elevo... Eso é, unha, dúas, non fagas a forza ca cadeira. 3, moi ben. 4 e 5, moi ben. Relaxo, perfecto. Os tríceps non son o meu. Non sabía o que tiña tríceps. Pero, además, estou aquí, tive unha lesión no túnel carpáneo e parece que me tiraba, sabes? Entón, tamén o collín con prudencia, non fora a ser que houbera aí un descalabro peor. Colocamos os halteres aquí. Imos a posición de táboa con remo, de acordo? Fixemos este exercicio fai pouco. O que facemos é separar os pés un pouquiño máis da anchura das cadeiras para gañar un pouquiño de equilibrio e unha vez aquí en posición de táboa vixiando o tema da pelve que non vai a cara abaixo nin o cu cara arriba, mantendo unha posición recta, flexiono e estendo os cóbados, de acordo? Imos a facer 5 con cada brazo, colocamos na posición de táboa, subimos, aí, corpo recto, collo aire, solto, levando o haltere preto das costelas. 2 con cada brazo, van. 3. Eso é. Unha última con cada brazo. Moi ben. Levamos xonllos cara ao chan, cubo hacia atrás. Relaxamos uns segundos. E agora imos a facer de novo este exercicio e xa rematamos a clase, vale? Traballo ben feito. Colocámonos así que motivámonos porque xa estamos rematando. Pés separados máis das anchuras das cadeiras. Collemos aire, solto, arriba. Eso é. Eso é, mira, fixadevos como fai Estrella, que fai nos sin os halteres de man. Eleva os brazos separando as mans do chan. Eso é, mesmo exercicio. Vixiamos. Baixamos un poquinho aquí, Estrella, perfecto. E última, moi ben, xonllos ao chan, cu hacia atrás, deixamos os halteres de man cara a un lado, e estamos aí na esteira, relaxamos, imos a pasar xa os estiramientos, vale? Gustouvos a clase? Sí. Moi ben, gústame eso. Foi durilla, Un pouco traballo de tríceps. completa, a clase foi completa. Levamos o xonllo cara adiante, estendemos a perna de atrás, abrimos peito, acercamos o glúteo ao chan, estiramos a zona do glúteo. Eso é, moi bo traballo. Cambiamos de perna. Recordade, vos na casa podedes facer os exercicios de estiramento todo o tempo que queirades, vale? Varias veces ao día. Nos aquí, como temos o tempo limitado, enseñamos o exercicio e cada un na casa aplica as veces que queira, vale? Estendo ahora as dúas pernas, separo a pelve do chan, apreto glúteos, mantemos aí abrindo ben o peito, abrindo esa zona, estirando esa zona abdominal, e imos cara arriba, despaciño, despaciño, imos colocándonos de pé, suave, facemos aí estiramento de ombreiro, levamos cara a nós, cambiamos de brazo. Só nos falta estirar os tríceps, que fixemos antes un traballo aí bastante bo ca banqueta. Na casa, recordade, cunha cadeira, o mesmo no chan, como facía Estrella, vale? Levamos ora o cóbado, apuntamos cara abaixo. Estiramos os tríceps, eso é. Cambiamos de brazo, volvo a estirar aí. Perfecto, excelente traballo, Xentiña, moitísimas gracias por estar un día máis aquí con nós, aquí en Pulso Activo. Lembra, manter o corpo sempre en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Eu son Edi, o vosso adestrador, moitas gracias por estar aí, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, así me gusta. Oxe sí que... Sí, Gustou, bueno, non pasa nada, xa a próxima sesión seguro que sale mellor.